Boa tarde, benvidos a todos. Bueno, a xente que non é de aquí estará agradecida de que o Consello da Cultura Galega pois teña deseñado un clima auténticamente galego. Benvenidos a Invernalia, que decía. Ben, imagino que noutras mesas xa farían reflexións semellantes sobre o que supón a Carta Europea, non? Esta especie, como todas as cousas europeas, esta especie de tensión sexual non resolta entre as súas directrices e a práctica da súa aplicación, non? Esa tensión ou esa disensión é máis salientable no caso dos medios de comunicación, porque os medios de comunicación sempre se poñen o abeiro baixo do paraugas da liberdade de empresa de mercado, algo que, como todos sabemos, non é certo, polo menos nos audiovisuais, porque o que están facendo é, digamos, xestionando unha concesión pública, non? De todas formas, eu penso que é unha crenza xeral nesta mesa, e se non hai sete persoas que me poden desmentir, que as directrices que establece a Carta Europea son, a pesar da dificultade de establecer un marco para realidades sociais, culturais e políticas pois moi distintas, son un bo marco de referencia, non? Non só pas administracións, que, como veremos ou como saberán, fanlle un caso relativo, nuns casos máis relativo que a outro, senón tamén para os sectores que demandamos, que demandan a existencia de medios en linguas propias, non? Finalmente, tamén, todos os que algunha vez actuamos de relatores nas sesións do Grupo Europeo, nalgunhas ocasións, penso que agradecemos moito o feito de poder contrastar as nosas experiencias e a nosa visión e os nosos datos, os datos dos que dispomos, nun clima de debate e de curiosidade e non nas trincheiras habituais. Ben, como aquí quen van falar son eles, eu imagino que xa os presentaron, pero a min tenme contratado aquí para que os presente de novo. Se debullo o currículo de cada un, chegamos xa ao tempo do debate. Entón, así, non polo orde, sino polo orde que teño aquí, Xavier Lamuela, da Universidade de Girona bona tarda, ou bona véspera, non sei, véspera, non sei cual é. Boa tarda. Ben, estas cousas que os galegos non temos de diferenciar entre a tarde e a noite. Vai falar do aranés. Un momento que se me foi. Ben, Xavier Vilá Moreno vai falar do caso catalán, que é da Universidade de Barcelona. Bona tarde. Lluís Polanco vai falar do caso de Valencia. Bona véspera. Bon día. Bon día, bon día. Vale, ben. Non dou unha. Hola. Hola. Hola sin H. Hola sin H. Ben, Joan Melià Garí, da Universidade das Illes Baleares falará do caso, digamos, mallorquí. Eduardo Ruiz Vieitez, da Universidade de Deusto, Arrasaldeón, sí, se ben? Arrasaldeón, sí. Ah, eres tú. Ah, ben. E, por fin, Alberto Barandiarán, de Ekimen, digamos, un pouco do conxunto da Asociación de Medios de Comunicación en Euskera, falará do caso navarro. Xurxo Salgado, que non necesita presentación, pois falará do caso galego. Todos, non dixen o currículo, foi, quizáis excesivamente escueto, porque teñen unha característica común, e teñen un amplo currículo desde o punto de vista lingüístico, sobre todo da sociolingüística, que é un pouco o que nos chama aquí, e tamén máis ou menos participación en medios de comunicación, digo como profesionais, pero en todo caso sempre pois con unha pata no de comunicación, non? Eu, para poñer así unhas regras de xogo e que non haxa golpes debaixo do cinturón,. Casi vos rogaría que fixeras unha exposición moi sucinta de, digamos, hasta que punto a carta a práctica dos medios nos respectivos idiomas se axeita ou non á carta, e despois podemos facer un totum revolutum que podo intentar moderar a base de berro e, en todo caso, despois, posiblemente, as preguntas pois sexan, como nestes casos, o máis interesante. Xavier, casi se empezas ti. Grazas, grazas tamén a Fernando e a organización. Vou passar ao aranés. È demanat d'auer era projeccion entà que poscatz viéger çò que digui. Me semble qu'atau m'enteneratz melhor. Alavetz, vau hèr ua causa fòrça ajustada a çò que ditz eth rapòrt des expèrts. Alavetz, tà cada compromés tar aranés vau dar era evolucion deth comitat d'expèrts, vau hèr, voy a hacer, comentaris tanben quan hè informacions parallèles e dempús ua sintèsi e comentaris generaus sus eth compliment d'aguest article, der article 11 des mèdia. Era carta ditz: ena mesura que era ràdio e era television representen un servici public, cau assegurar era creacion d'aumens, ei a díder, es parts se comprometen a assegurar era creacion d'aumens ua estacion de ràdio e un canau de television nes lengües regionaus o minoritàries. Açò non s'a hèt. Ditz eth rapòrt, segon eth quatau rapòrt periodic, non existissen ne estacions de ràdio ne canaus de television en aranés. Eth comitat d'expèrts celèbre es esfòrci veiram dempús çò qu'an hèt, celèbre es esfòrci realizadi pes autoritats e arreconeish es dificultats de crear ua estacion de ràdio e un canau de television independents en aranés. Era populacion ei de 10.000 persones. Totun, rebrembe as autoritats, lembra as autoridades, eth nau nivèu de compromés assumit per Espanha que cau complir. Comentari: en 2015, era emission regulara de programes en aranés de la television catalana, ací se tracte des cadies e des estacions oficiaus, ei estada de mès o mens 108 menutes setmanaus de programes informatius, no son ne 2 ores setmanaus. Era emission habituau de Catalunya Ràdio de programes en aranés ei estada de 9 ores e mieja setmanaus, sense compdar es programes reemetudi, e de 7 ores sonque ena sason d'estiu, durant er estiu, bran. Dempús, promòir o facilitar era creacion, ací se tracte de promòir çò que se hè enes cadies o estacions privades. En tresau rapòrt d'evaluacion, eth comitat d'expèrts non ère en condicions de formular ua conclusion ath respècte d'aguest compromés, non se procurèc mès informacion en quatau rapòrt periodic. En conseqüéncia, non i a cap de conclusion deth comitat d'expèrts e non se nomente arren en rapòrt de política lingüistica dera Generalitat de Catalunya que è utilizat tà aguest trebalh. Alavetz, vò díder que en principi non s'a hèt arren tà ua emissora, tà ua estacion de ràdio en aranés oficiau, publica. Compromés de promòir o facilitar era creacion d'aumens un canau de television nes lengües regionaus o minoritàries. Segon era informacion procurada en quatau repòrt periodic, Lleida TV transmet 20 menutes per dia en aranés entà tota era província de Lleida. Totun, non existís un canau de television. Eth comitat d'expèrts considère com parciaument acomplit aguest compromés. Cau díder que en totau eth temps d'emission ei mès baish que çò que se ditz en rapòrt e se pòt veir, se voletz accedir as programes per internet, auetz ena pagina web deth fòrum es informacions. Compromés de promòir o facilitar era produccion era difusion d'òbres audio e audiovisuaus nes lengües regionaus o minoritàries. Segon eth quatau rapòrt periodic,. Es òbres d'audicion e audiovisuaus en aranés son pro escasses, damb era excepcion de quauques ues disponibles en internet e bères òbres, quauques ues, quauques òbres d'informacion publica creades peth Conselh Generau d'Aran. Existís tanben es prèmis anuaus Llanterna Digital, destinadi a promòir er usatge deth catalan e der aranés en curtmetratges. Ena setau edicion, en 2013, se presentèren 35 curtmetratges, 6 en aranés e 29 en catalan, veiram dempús. Eth comitat d'expèrts considère com complit aguest compromés. Ena edicion des prèmis Llanterna Digital de 2015 i auec 28 curtmetratges en catalan e un en aranés. Vedetz que non ei tant. Era preséncia limitada d'audiovisuaus en aranés ei en relacion damb era manca d'ua politica eficaça de produccion mediatica. Non i a ua politica. I a iniciatiues, mès non i a un programa coerent de promocion d'aguest aspècte. Compromés de promòir e facilitar era creacion e era mantenença d'aumens un organ de premsa nes lengües regionaus o minoritàries. Segon eth quatau rapòrt periodic, vau dirècte, non i a arren, ren se ditz en galician tanben, a costat de nada, non i a arren en aranés. I a ua iniciativa privada, Jornalet, qu'ei un jornau digitau en occitan, aquerò vò díder que i a quauquarren especificament en aranés, mès tanben generaument i a es autes varietats d'occitan. Eth comitat d'expèrts felicite as autoritats peth sòn supòrt ath jornau en linha, mès demanen tostemp sòs perque semble que eth finançament non ei suficient e les encoratgen tà que exploren amassa damb es parlants es possibilitats de publicar un jornau en format imprimit, en papèr. Comentari. En aspècte dera existéncia de publicacions en format papèr, era situacion a empejorat, pitjor. Entre 1998 e 1999 se publiquèc per iniciativa privada 214 números d'un jornau diari entre 206 e 209, Aran ath dia, un mensuau, açò ère ua causa que funcionaue pro e que durèc un pauc mens de 3-4 ans. Compromés d'estien es mesures existentes d'assisténcia financèra as produccions audiovisuaus. Segon eth quatau rapòrt periodic entre 2009 e 2012, açò é arri, se destinèren 51,2 milions a finançar propòstes de mèdia en catalan o en aranés. Mès non sabem era proporcion der aranés. O projèctes de comunicacion qu'incorporèssen eth catalan o er aranés en quauqu'un des sòns programes e des sues seccions. Totun, eth comitat d'expèrts non a informacion sus guaires produccions audiovisuaus, guaires escantas, produccions audiovisuaus en aranés an recebut aguestes ajudes. Eth comitat d'expèrts non ei en situacion de formular ua conclusion al respècte d'aguest compromés. Comentari. Er informe de política lingüistica 2015 dera Generalitat de Catalunya non procure tanpòc cap d'informacion precisa sus aguesta qüestion. Compromés de sostier era formacion de periodistes e d'aute personau entàs mejans, açò et digui directe non i a arren. Me semble qu'ei ua causa qu'ei ath dehòra dera mentalitat de política lingüistica entar aranés, eth hèt de formar tecnics des diuèrsi aspèctes d'activitat entà que i age gent que pòt col·laborar as activitats ena lengua. En sintesi, ath respècte de punt de compromés un a i non existissen ne estacions de ràdio ne canaus de television en aranés, non i a sonque, i a solet ua produccion escassa nes mèdia publics catalans. Ath respècte d'un BI non s'a hèt arren d'eficaç entà promòir era preséncia der aranés enes estacions privades de ràdio. Ath respècte d'un CI. I a ua produccion fòrça limitada de programes en aranés en Lleida TV. Açò se nomente Aran TV, quan ei era produccion aranesa de Lleida TV. Ath respècte d'un D, se promò d'ua manèra limitada era produccion d'audiovisuaus en aranés. I a ua promocion, mès es resultats son petiti, son pòc de causa. Ath respècte d'un e I, se finance parciaument un jornau digitau en occitan, Jornalet, n'auetz era adreça, s'açò vos interèsse. Actuaument non i a premsa escrita en format papèr, que me semble un problèma, e dempús i a eth problèma dera varietat, perque es aranesi se sentissen coma cau, ei ua causa tanben d'elaboracion dera lengua, de possibilitats d'usatge pes mainatges des escòles que puguen accedir a formes de lengua era gent que s'identifique damb era pròpia varietat. Jo sò panoccitanista, mès ei vertat que tara elaboracion dera lengua ei important que i age contacte damb formes elaborades dera pròpia varietat, e açò ei encara mès petit. Ath respècte d'un e dus, non se hè arren entara formacion de jornalistes ne d'auti trabalhadors deth sector mediatic. Auetz vist qu'er ensenhament era situacion aspèctes fòrça positius, mès era formacion de nivèu universitari o parallèl ei limitada as causes convencionaus de lengua o d'educacion e non se hè arren tara formacion de tecnics des diferentes especialitats com es tecnics des mèdia. Comentaris generaus, era produccion mediatica ei vertadèrament escassa. En 2008 era mejana des percentatges de consum de mèdia, e açò nos balha ua idea dera situacion, segon es lengües ena Val d'Aran, ère era següenta: poblacion de 15 ans o mès, ei era enquesta d'usos lingüistics dera Generalitat de Catalunya. Es darrères son de 2008 e de 2013. Damb er aranés i a eth problèma que era eth pilar, no?, la rede de la malla, ei massa, quan i auie dades deth cens, auíem ua idea prou precisa dera situacion der aranés. Ara que son es dades des enquestes d'usi lingüistics, açò non ei cap suficient perque non i a ua informacion prou densa dera Val d'Aran, no? Perque ei ua causa concebuda tà tot Catalunya e ena Val d'Aran non vedem vertadèrament çò que se passe. En tot cas, son es dades qu'auem tà 2008. Consum d'aranés ena television 2,1%, catalan 32,1%, en espanhòl 61,6%, ràdio encara 19,7%, en catalan era posicion, vedetz qu'ei prou bona tanben, 43,2, espanyòl 34,3, premsa 2,1, catalan 17,3, 78,3. Ara non ei eth moment d'elaborar sus aguest aspècte, mès naturaument i a tanben es capacitats lingüistiques dera gent, enes enquestes d'ús se vei eth nivèl dera gent que lieg o que ei capable de liéger tèxti en aranés o non. Ua conclusion ei que non existís ua politica definida e seriosa de promocion des mèdia en occitan ena Val d'Aran, o deth punt de vista deth govèrn catalan e deth govèrn aranés. Calerie desvolopar. I a ua causa, er article 14, que non tractam ací, er article 14 ei fòrça important tara Val d'Aran, perque era Val d'Aran. Ei un punt deth domeni lingüistic occitan, alavetz, calerie desvolopar acòrds transfronterèrs entara creacion de mèdia e era formacion de professionaus, segon eth paragraf 888 deth rapòrt deth Comitat d'Expèrts referit ar article 14A dera Carta non i a cap d'informacion sus aguesti acòrds. Eth Comitat d'Expèrts considère com complit eth compromés de facilitar e promòir era cooperacion a trauès des frontères, principaument entre collectivitats regionaus o locaus en territòri a on era madeisha lengua ei tenguda de manèra identica o semblanta, parecida, der article 14b, mès, atau com se ditz en madeish rapòrt, era Generalitat de Catalonha non a adoptat era Carta de Cooperacion Interregionau e Transfronterèra de Desvolopament dera Lengua Occitana deth 2011, soscrita per regions regions antigues franceses, mès ara son er equivalent des regions de Naua Aquitània e d'Occitània Pirenèus Mediterranèa, ei a díder que ua politica de collaboracion transfronterèra era Generalitat ei incapable de hèr-la coma cau. E açò ei eth finau dera mia intervencion. Gràcies. Xavier Vila, é a túa quenda, pero tendo en conta que Xavier falou xa do caso do catalán o aranés, imagino que será breve eses 52 millóns dedicados ao catalán e ao aranés. É moi diferente. Ben, eu anaba a dir que non tenen res a veure, però en tot cas seré molt breu. En tot cas, recordem una cosa, tant si parlem de l'aranès com si parlem del català com si parlem de qualsevol altra llengua, els mitjans de comunicació són un sector estratègic per transmetre una imatge positiva de la llengua, perquè són un àmbit quotidià de totes les persones. Des del punt de vista dels aprenents, són bàsics per a la gent que ha de tenir accés a una llengua que no és familiar, i són una indústria, que dona feina a persones, i aquestes persones treballen en una indústria de futur, i això canvia la imatge de la llengua. És un sector que és molt vulnerable, és obert al sector econòmic, és un sector econòmic i, per tant, molt vulnerable, com hem vist amb la crisi. De fet, a Catalunya hi havia un canal de televisió que emetia bàsicament per nens i per adolescents. Amb la crisi es va tancar aquest canal, van dir que en feien un de nou, però el que van fer va ser ajuntar dos canals. El resultat és que la possibilitat d'accés a productes infantils va caure de manera catastròfica, però simultàniament vam tenir dos canals en castellà, amb la qual cosa, els nanos d'aquesta generació han passat de mirar la televisió en català a mirar-la bàsicament en castellà. Disney Channel, per entendre's. I és un sector molt susceptible de manipulació política, sobretot en la mesura que són els poders polítics els que distribueixen, en la televisió sobretot, distribueixen els senyals i, per tant, decideixen qui té dret i qui no té dret a emetre. Un altre preàmbul bàsic és que, des de la perspectiva de llengües com el català és evident que l'article 11 necessita una interpretació. Les provisions de l'article 11 es van fixar en un moment en què històric determinat que era previ al món digital i en què el nombre de les televisions accessibles era molt reduït. Recordem que l'any 1988, quan s'estava començant a discutir la carta, a Espanya no hi havia televisions privades, és a dir, el 92 acabaven d'arribar les privades i n'hi havia 3. Per tant, crec que aquest capítol s'hauria de modificar. Allà on es parlava de televisió, de ràdio i premsa, ara caldria parlar també de mitjans de comunicació tradicionals i virtuals, els virtuals els necessitem, i a més crec que caldria reinterpretar el compliment, o ja ho podem interpretar d'aquest apartat, en funció de l'esperit general de la norma, tal com es veu a l'article 7. Recordo que l'article 7 parla de 7c, la necessitat d'una acció decidida de promoció de les llengües regionals o minoritàries a fi de protegir-les, i té la facilitació i o l'impuls de l'ús oral i escrit de les llengües regionals minoritàries a la vida pública i privada. Per tant, jo crec que s'ha d'interpretar a partir d'això i no tant a partir de la literalitat d'un canal de ràdio, un canal de televisió, que era una xifra fantàstica fa 30 anys, però que avui dia no té la mateixa importància. Hem de trobar, a més a més, eines de mesurament. No sabem com mesurar les audiències, no sabem com mesurar. Un canal en què estan saltant d'una llengua a l'altra és un canal en aquella llengua o és un canal en dues llengües? O una emissora de ràdio que emet bàsicament música en anglès, xumba, xumba, xumba. I fa algun comentari en català, és una ràdio en català o és una ràdio en xumba-xumba? Molt bé, doncs ràpidament, l'article 11.1, que enumera tota una sèrie de compromisos que ja ha desglossat en Xavier. Pel que fa al català, una llar catalana rep més de 30 emissores de ràdio en freqüència modulada FM, 20 són d'àmbit estatal, 10 són d'àmbit català i n'hi ha algunes de locals. Per tant, 20 d'estatals, 10 de catalanes. Les estatals tenen quotes per emetre en català, les catalanes també tenen quotes, però de fet emeten més en català que no pas en castellà. El consum en la ràdio és majoritàriament en català. Jo crec que es pot considerar que pel que fa a la ràdio es compleix l'esperit i la lletra de la llei. La televisió és diferent pel que fa a la perdó, la situació és diferent pel que fa a la televisió. Una llar catalana rep de 40 a 44 canals en obert, 32 són d'abast espanyol, 25 de privats i 7 de públics. Els que són d'abast espanyol pràcticament no emeten res en català. Hi ha algun programa que es fa des de Sant Cugat de Televisió Espanyola i algun programa en dual o amb subtítols en català. Els 8 canals d'abast en català n'hi ha 5 de públics i 3 de privats. Els públics són majoritàriament en català i els privats són bilingües. N'hi ha un que és xumba-xumba. És música. Vas a qualsevol bar musical de Catalunya i tens un canal en català. Hi ha la Rihanna, hi ha, no sé, aquest tipus de coses. A banda d'això, és evident que mesurar la televisió en funció de les plataformes en obert, dels canals oberts, ja no té sentit quan tenim cada vegada més plataformes digitals que estan menjant més i més mercat. Movistar TV, Vodafone TV, Orange TV, Wuaki, Netflix, Filmin, Nubeox, Yomvi... Jo què sé, jo m'he perdut aquí. Això ho preguntes als nens i et situen, però els adults som incapaços ja de seguir-ho. Bé, hi ha alguna excepció. Per exemple, Filmin acaba de treure una oferta d'un canal de televisió bàsicament subtitulada, pel·lícules subtitulades en català. Però fora d'aquestes excepcions, la majoria de l'oferta és en castellà i, de fet, el consum en català es redueix des de fa temps i a l'abril ja va caure per sota del 20%. És a dir, més del 80% del consum que es fa en televisió ja no es fa en català a Catalunya. Això té dos motius. Un motiu és demolingüístic, el català no és l'anglès. Com que és evident, no té la mateixa capacitat de producció. Però després hi ha un altre motiu, que és el normatiu. I és que la normativa que regula les televisions a l'estat espanyol s'ha dissenyat des del primer moment de forma centralista i castellanocèntrica. És a dir, les empreses televisives s'havien de concentrar, les llicències es van donar a unes empreses perquè es concentressin a Madrid i emetessin simultàniament per tot l'estat, i aquestes empreses han anat reproduint-se de tal manera que, a diferència d'altres països on es va partir de la base que hi havia diferents llengües a l'estat i contravenint l'article 20.3, l'article 3.2, l'article 3.3 de la Constitució espanyola, oh, Déu meu, és anticonstitucional, però és igual. Les televisions privades no tenen requeriments de cap tipus pel que fa al respecte del pluralisme lingüístic. Per tant, això és decisió concreta, és decisió política. Llavors, per tant, la indústria televisiva espanyola podria regular-se d'una altra manera i això tindria un impacte fabulós per la supervivència del conjunt de les diverses llengües, si no es fa és per decisió política. Premsa. A Catalunya hi ha premsa quotidiana en paper i digital. Hi ha limitacions pel que fa a la premsa. A la quotidiana jo diria que està molt bé, pel que fa a la premsa no quotidiana. Hi ha àrees en què no hi ha català, doncs mira, ni moda, ni el cor, ni el motor, ni la tècnica, ni la informàtica, ni la majoria d'aficions, ni els viatges, tot això no ho pots trobar a publicacions en català, però pel que fa a la premsa quotidiana sí. Hi ha una línia d'ajuts de publicació de premsa en català. Per tant, en sentit molt restrictiu, podem dir que l'article 11, paràgraf 1, es compleix, tot i que pel que fa a la televisió, jo crec que es vulnera l'esperit del 7, de l'article 7. Pel que fa a l'11.2, que parla bàsicament de la llibertat de recepció i d'emissió, com que Catalunya és el principal productor de televisió i de ràdio en català, no es veu tan perjudicat com la resta de territoris pels límits que hi ha a la recepció. de la producció feta en altres territoris, però el cert és que a Catalunya no es poden rebre, o durant el període que estem analitzant, no s'han pogut rebre totes les produccions de televisió que s'han fet en llengua catalana. Estem esperant que torni a sortir la televisió valenciana per poder-la rebre, però de moment, si hi ha algun perjudici és que la televisió catalana està emetent sense una part del seu mercat, diguem-ne, natural. Hi ha bones notícies en això, la declaració de Palma, en què els consellers de Cultura van dir que treballarien per, que dels tres grans territoris de llengua catalana treballarien per desenvolupar productes en comú, o el projecte de Bon Dia Televisió, d'entre TV3 i B3, la televisió balear, per fer una plataforma conjunta de continguts. Finalment, l'article 11.3, en què es diu que les parts es comprometen a garantir que els interessos dels parlants de les llengües regionals o minoritàries siguin representats o presos en consideració en el marc dels òrgans que es puguin crear de conformitat amb la llei, amb la responsabilitat de garantir la llibertat i el pluralisme dels mitjans. A Catalunya hi ha el Consell Audiovisual Català, que inclou la llengua dins de les seves preocupacions i que fa informes i que valora la situació de la llengua. Espanya no té un equivalent, hi ha un equivalent a Andalusia, però òbviament no s'encarrega del català. Espanya no té un equivalent i no em consta que hi hagi cap institució en què s'inclogui ni el més mínim representant ni del català ni de qualsevol altra llengua, cosa que afavoreix aquest disseny tremendament centralista i castellanocèntric d'una indústria que en realitat viu de tots nosaltres, perquè som el seu mercat captiu. Acabo la llei, perdó, la carta hauria de començar a plantejar-se també tot aquest món de les tecnologies digitals, en el qual és molt difícil entrar, però perquè tenen, entre altres coses, un gran mercat transnacional. Però bé, en tot cas, és una qüestió perquè els experts es tanquin, facin un bon seminari i ens diguin com es pot regular aquest món dels youtubers, els influencers i coses similars. Ben, de norte a sur, seguindo o arco do Mediterráneo, Luis Polanco. Muchas gracias. No sé si estamos, cuidado. Bueno, muchas gracias por la invitación a participar aquí, dar la voz a todas las lenguas del Estado y a la del País Valenciano. Yo, antes que nada, voy a, aparte de dar las gracias, a pedir disculpas porque creía que la invitación a participar en mi idioma era no retórica, pero sí un símbolo de buena voluntad, y me he preparado gran parte de la información en castellano. En todo caso, como hay documentos en valenciano en un momento determinado, habrá ocasión de utilizarlo, no hay ningún problema. Bueno, vamos a ver. En relación con el País Valenciano, yo me voy a centrar bastante en la situación actual y un poco en la trayectoria de los últimos años, porque seguramente es de las situaciones más más interesantes desde el punto de vista de las novelas de suspense y una de las situaciones más estrambóticas que pueden darse seguramente en gran parte de Europa. Es una comunidad de 5 millones de habitantes con lengua propia, con derechos legales y con posibilidades económicas de sobra para tener unos medios de comunicación públicos y privados suficientemente o extraordinariamente potentes y, sin embargo, seguramente es la comunidad lingüística o por lo menos la comunidad de hablantes más grande de toda Europa que no tiene en la actualidad ningún medio de comunicación que llegue a todo el dominio lingüístico. Y eso no es por casualidad, es por una serie de circunstancias, pero en gran parte, como ya se ha dicho aquí repetidamente, por una voluntad política y una estrategia a corto, medio y largo plazo de aniquilación de las posibilidades sociales, culturales y lingüísticas de un pueblo, en realidad. Bueno, centrándome en los artículos de la Carta, se constata, y me referiré en algún momento al informe anterior de 2011, aunque salió un poco después, porque evidentemente ha habido una evolución importante en el País Valenciano. Como se ha pedido brevedad, yo podría ya acabar mi informe diciendo que actualmente no tenemos ningún medio de comunicación de todo el País Valenciano, ni en radio, ni en televisión, ni en prensa escrita. Y prácticamente no tenemos producción tampoco cinematográfica. Con eso estaría ya resumido y concluido mi informe. Pero las cosas son un poco más interesantes, por no decir otra cosa, y un poco más complicadas. En el tercer informe se decía, curiosamente, que el artículo 1A1, en que se pide que se garantice la emisión o la existencia de una emisora de radio y un canal de televisión, se había respetado en el 2011. Claro, evidentemente, bueno, eso se basaba en el hecho de que desde 1987 en el País Valenciano existe una corporación de radio y televisión, de radiodifusión, llamada Radio Televisión Valenciana S.A. Esa corporación duró, efectivamente, hasta 2012. Con lo cual, evidentemente, este informe constata la realidad, pero aquí quiero matizar una cosa en la línea de las críticas o de las propuestas de mejora de la Carta, y es que la trayectoria o las emisiones de radio y de televisión que llevó a cabo durante 20 años prácticamente, esta corporación, sufrieron graves déficits que llevaron al final a la extinción. ¿A qué me refiero? Me refiero básicamente a que una gran parte de las emisiones no se realizaban en la lengua propia. A que en estas emisiones faltaban elementos básicos en cualquier producción mediática actual, como la publicidad, como las series de radio y televisión dobladas o de producción propia, y además que a pesar de que la columna vertebral del canal en el resto de, o una gran parte de esta programación, como he dicho, era en castellano, pero además es que esta programación en castellano se emitía en los momentos de prime time o de mayor audiencia, con lo cual la virtualidad del efecto sociológico de esta utilización quedaba directamente afectado. Es verdad que, evidentemente, el informe y respeta el hecho de que se emite y que existen estos canales, pero cabría pedir a la Carta que enfocara también aspectos cualitativos y aspectos relacionados con el efecto social que estos medios tienen en cada comunidad lingüística. Desde otro punto de vista, y para comprender bien cuál ha sido la evolución y las razones que han llevado a la desaparición de este canal, aparte de algunos otros que ahora comentaré, yo querría destacar el hecho que se ha apuntado hace un momento, y es que el panorama mediático español y mundial ha dado un vuelco radical, y que desde la aparición de los canales privados a principios de los 90 a la aparición de los canales por cable, etcétera, etcétera, muchas cosas que ya se han comentado anteriormente, obliga también a una reforma de la Carta para tener en cuenta qué se está valorando en un informe y qué efectos puede tener o pueden tener los diferentes artículos de la Carta. Bueno, volviendo al País Valenciano, tengo que decir que los graves problemas de tipo económico que sufrió la Corporación de Radiodifusión Valenciana, derivados de una mala programación, de una manipulación creciente en los informativos y en toda una serie de programas, manipulación política, de la cual hay estudios que demuestran a muchos niveles sus efectos y sus condicionamientos, y debido también a la necesidad de económicamente mejorar la gestión, llevaron a un cambio en el estatuto jurídico de la empresa. De hecho, se creó una nueva empresa con el nombre de Radio Televisión Valenciana SAU y llevó también a una reestructuración laboral que implicó un ERE, una reestructuración de empleo, que fue la causa nominal de la desaparición de la televisión valenciana, es decir, de la situación en que nos encontramos en estos momentos. El ERE fue impugnado por los trabajadores, fue ratificado por el Tribunal Supremo y, dado que la empresa no podía pagar todos los los costes de esta nueva situación, al final la empresa se dio por cerrada y bueno, nos hemos quedado sin ninguna televisión pública a nivel del País Valenciano. Por otro lado, hay que añadir aquí, y esto en el tercer informe se constata de una forma importantísima, que no se cumple el derecho o la necesidad o la conveniencia de facilitar la retransmisión de programas desde otros territorios de la misma lengua, en concreto desde Cataluña y potencialmente desde las Islas Baleares. Hay que decir, bueno, por no ocupar más tiempo, que estas emisiones desde Cataluña se han llevado a cabo en el País Valenciano, pero siempre por iniciativa privada. Han tenido que ser los valencianos los que de su bolsillo paguen privadamente los repetidores para recibir todas las emisiones de Cataluña, tanto de radio como de televisión. Ha habido varias fases en esta lucha de la sociedad civil, ya que se habla tanto de la sociedad civil, parece que la sociedad civil sirve para ciertas cosas, pero no para otras. Y en este sentido, tengo que decir que gracias a la sociedad a Acció Cultural del País Valencià, se instalaron repetidores por todo el País Valenciano que llevaron la emisión de los canales de Cataluña y en algún momento también, por cierto, se consiguió la emisión de algunos programas del País Valenciano, de la televisión pública valenciana, bajo el control del PP en algunos momentos. Se llevó también la emisión de estos canales al País Valenciano. Bueno, pues esto se consiguió gracias a la iniciativa privada. Tengo que decir que la persecución política de esta sociedad civil y de las emisiones del catalán en Cataluña han sido constantes hasta que en 2011 Acció Cultural del País Valencià, la sociedad que había montado y sostenido estos repetidores, se vio obligada al su cierre tras 26 años de emisión. La persecución la inició la Generalitat Valenciana, bajo un determinado partido político, consiguió que el Tribunal Superior del País Valenciano, de la Comunidad Valenciana, aceptara esta querella, pero tengo que decir también que la querella fue recurrida ante el Tribunal Supremo y que el Tribunal Supremo anuló, por defectos de forma, hay que decirlo, esta suspensión de las emisiones en Cataluña, atendiendo al hecho de que esta suspensión solo la podía decretar el Gobierno central, no la podían decretar las comunidades autónomas. Por lo cual, legalmente, la suspensión no era correcta, pero la Acción Cultural del País Valencià no ha querido volver a reemitir porque inmediatamente el Gobierno central, aclarada la situación, podía, por supuesto, imponer una sanción y suspender las reemisiones. En relación con la evolución, ya no de los canales, de la recepción de los canales de Cataluña en el País Valenciano, sino en relación con la evolución de las emisiones y del share de audiencia, por decirlo así, de Televisión Valenciana y Canal Nou en el País Valenciano, tengo que decir que pasaron de un 14,5% en el 89, en los inicios de la emisión, y a un 22,5% en 1992, es decir, prácticamente antes o en el momento que estaban empezando a emitir los canales privados, a un 3,8% de la audiencia valenciana en 2013, que fue en el momento en que cerró. Quiero decir que el declive, en fin, del cual hay constancia durante muchos años, fue constante y, vuelvo a decirlo, fue debido a circunstancias muy diversas, entre otras la manipulación política, la calidad del producto y, en muchos casos, también la introducción de elementos que, en fin, ahora no sería el momento de comentar. Por lo que se refiere a la radio, pasando muy rápidamente al siguiente apartado de la carta, tengo que decir que en cuanto informe se hace referencia a que, un poco sorprendentemente, hay varias emisoras que emiten emisoras privadas con una programación principalmente en valenciano. Esta es una información que se dice en el informe del 2015 y es cierto que hay varias emisoras con una cierta concesión. Ahora hablaré muy rápidamente de estas concesiones porque, en fin, toda la película es bastante rocambolesca, pero tengo que decir que aquí se echa de menos una vez más una mayor precisión en la redacción de la carta que permita evaluar hasta qué punto hay una aplicación de las normas legales y de las normas que están implícitas en la carta, y es la promoción efectiva del valenciano o de la lengua propia de cada territorio. Para simplemente constatar o destacar dos puntos, tengo que decir que en el año, en 2016 había 620 emisoras ilegales en el País Valenciano, de las cuales 400 eran de TDT, emisoras de FM y 120 de TDT. Ninguna de ellas ha sido perseguida públicamente por el gobierno valenciano. No ha sido cerrada ni una sola por esta razón. Mientras que las únicas emisiones en catalán que existían, producidas por el mismo gobierno valenciano, fueron cerradas, y la única retransmisión en catalán desde Cataluña también fue cerrada por el gobierno valenciano. En fin, los hechos son los que son y cantan por sí solos, no hace falta ningún otro comentario. En relación a la televisión, simplemente añadiré la situación actual, porque evidentemente después del cambio político que hubo a finales o a mediados de 2015, hay unas nuevas perspectivas de evolución en este sentido. Hay que decir que en la actualidad el nuevo gobierno ha constituido una nueva, con muchas dificultades, porque no hay aún en estos momentos una resolución definitiva del Tribunal Supremo en cuanto a la indemnización e indemnizaciones de los antiguos trabajadores de la radiotelevisión valenciana. Es decir, hasta hace poco prácticamente no se sabía si habría dinero para pagar las indemnizaciones a todos los trabajadores, con lo cual estaba absolutamente condicionada la posibilidad económica simplemente de creación de una nueva televisión. En estos momentos parece todo más claro, aunque la sentencia definitiva del Supremo está por salir. Pero tengo que decir que hay una ley del ley 6 de 15 de julio de 2016 de la Generalitat, en que se crea el nuevo servicio público de radiodifusión y televisión y crea la Corporación Valenciana de Medios de Comunicación. Esta ley establece de una manera clara que en el artículo 5, apartado N, que uno de los objetivos básicos es promover la cohesión territorial y la diversidad lingüística mediante la difusión en valenciano, que será la lengua vehicular de los medios públicos que dependen de la Generalitat Valenciana. En este sentido, tengo que decir que el nuevo gobierno y la corporación que se ha creado, con la cual hemos tenido para este informe varios contactos, están llevando a cabo una serie de gestiones que por el momento parece que no van a dejar en papel mojado las disposiciones de la ley. Y daré 4 datos para que, si llega el momento, se puedan concretar o comentar con más detalle. En primer lugar, toda la documentación interna y externa, o la mayor parte de la externa de la corporación, es absolutamente en valenciano. Esto puede parecer irrelevante en relación con el uso televisivo de las emisiones posteriores, pero con seguridad no lo es. La anterior televisión, que emitía al final y casi al principio, mitad en castellano, mitad en valenciano, realizaba toda la documentación o prácticamente toda en castellano, por poner un simple ejemplo. Todas las plazas que se han creado, que ya están perfiladas para contratación, atención, no solo de locutores, no solo de dobladores, no solo de redactores, sino también de técnicos y de toda clase personal, están perfiladas lingüísticamente. Con lo cual, todas las personas que trabajan en la televisión deberán a todos los niveles conocer el idioma propio del país valenciano. Se trabaja en un libro de estilo que marcará las directrices en ese sentido y están ya perfiladas las tipologías de programas que, según las informaciones que hemos recibido, van a ser prácticamente en la totalidad en valenciano. Y, finalmente, es una pregunta que seguramente se iba a hacer luego, la adelanto. La mala noticia es que no se sabe la fecha de iniciación de las emisiones porque el estado en que ha quedado a nivel estructural, a nivel de, incluso técnico, las instalaciones de la Radio Televisión Valenciana después del cierre precipitado del gobierno anterior, son lamentables y se ha tenido que crear, como he comentado, una nueva organización completamente de nueva planta y eso ha implicado que haya que renovar, incluso en la actualidad se está teniendo que alquilar los locales de la televisión anterior para poder funcionar. Lo dejo aquí, si hay más precisiones las damos después. Ben, moitas grazas. Ben, xa din os chinos que oxalá vivas tempos interesantes. Temos 7 minutos e medio para cada un. Concienciémonos sobre ese aspecto. E vamos a ver si cumple Joan Meliá, que nos vai falar da situación nas Illes Balears. Bé, no donaré les gràcies a l'organització perquè ja les he donades abans i farem més via. Me sum totalment al respecte de la importància d'un canal de televisió que s'ha referit abans el company Vila. Per tant, pas a dir quina és la situació en línies generals de les Illes Balears i després, si tinc temps, faré dos comentaris. Bé, en primer lloc, hi va haver un temps, altre temps, que a les Illes Balears era el territori de parla catalana on teníem més televisió en llengua catalana. Això era als anys 90 i un poc abans dels anys 90. Per què? Perquè a les Illes Balears rebíem totes les televisions de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió de Catalunya i, a més, les del País Valencià, que aleshores eren dues, un canal 9, que no sé si dir-li en català o no, i després el Punt 2, que també era en català. Per tant, era allà on hi havia més televisió en català. Per altra banda, també Televisió Espanyola desconnectava algunes hores al migdia i feia programació en llengua catalana. No vàrem tenir televisió pròpia a les Illes Balears fins a l'any 2005. Curiosament, era una reclamació dels partits, dirien, nacionalistes i l'esquerra, però va ser, fins aleshores sempre hi havia hagut oposició del PP, però el 2005, amb un canvi de govern, va ser el PP que va muntar IB3 Televisió. Bàsicament, hi havia hagut un canvi de govern a Madrid i se diu que l'interès de crear la televisió a les Illes Balears no era tant per promocionar la llengua, tot i que la llei de normalització lingüística ho diu, sinó per ocupar desocupats de Madrid amb el canvi de control de la televisió. I sembla que va ser així, perquè es va alimentar molt de productores i personatges de televisió espanyola que havien quedat sense treball, sense feina a Madrid. Quan es va crear IB3 Televisió, es va crear una televisió bilingüe. Clar, una comunitat bilingüe, una televisió bilingüe, sense tenir en compte quina era la proporció d'oferta televisiva, no? Oferim, per tant, una televisió bilingüe que no va equilibrar el desequilibri que hi ha en relació a l'oferta lingüística. A part d'això, també entra el tema de la modalitat lingüística. Al principi sembla com que bàsicament es fa únicament els informatius i hi havia una tradició de televisió espanyola de fer l'informatiu de les Illes Balears amb un model de llengua estàndard acceptable basat en les formes tradicionals de les Illes Balears, però, diríem, totalment acceptable en aquest sentit, va ser d'aquesta manera. Però tota la producció aliena es fa en llengua castellana, és a dir, les pel·lícules, les sèries que se compraven es feien en llengua catalana, excepte la programació infantil que es feia un doblatge especial per les Illes Balears, tot i que des de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió havien oferit i oferien el doblatge de les pel·lícules al català per si la televisió les volia utilitzar. Després hi va haver un canvi de govern. En aquest canvi de govern es varen aprofitar els doblatges de les sèries i les pel·lícules de Catalunya, perquè a les Illes Balears mantenir doblatges per una televisió que emet diàriament i ha d'emetre pel·lícules i sèries és inviable des del punt de vista econòmic. Posteriorment, però, hi va haver un altre canvi de govern. Fixeu-vos que aquest paral·lelisme va en l'escola que he explicat just abans, no? Que quan hi ha un govern les coses van molt malament i quan hi ha un altre no hi van tant, no? Malament. Per tant, quan hi va haver el canvi de govern, varen tornar al doblatge de pel·lícules que oferia la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. Però es va començar a suprimir programes de TV3 quan coincidien, no alhora, sinó en moments diferents, en programes semblants d'IB3. Per tant, vàrem deixar de rebre la TV3 d'aleshores, és a dir, rebíem una producció de TV3 que era TV3 internacional. Posteriorment, així com a l'escola, per combatre o per d'alguna manera reduir la presència del català, s'ha aprofitat el model trilingüe, és a dir, introduint l'anglès i, per tant, el català s'ha de reduir, a la televisió va ser la TDT. És a dir, la incorporació de la TDT va fer que es reduís la presència de la televisió a les Illes Balears. I durant un temps, de tota la producció que hi havia en català, únicament rebíem TV3, exclusivament TV3 internacional, i varen desaparèixer les altres televisions, unes perquè es varen morir, les del País Valencià, i també ja havien desaparegut, i unes altres perquè la TDT impedia tècnicament que es pogués veure. Teniu en compte que les Illes Balears, l'any 85, també per iniciativa popular, es van pagar a través de contribució popular, es va pagar el repetidor de TV3 de Mallorca i el de Menorca, el d'Eivissa no sé si també va ser d'aquesta manera, i també aleshores el govern que hi havia a les Illes Balears, l'excusa que no ho volia permetre, fixeu-vos que només hi havia televisió espanyola i 1 i 2, no hi havia res més. L'excusa era que tècnicament era impossible rebre tres televisions. Aquesta idea, bé, evidentment, va quedar totalment desmuntada i ara en TDT també ha passat el mateix. Actualment es tornen a rebre tres televisions de Catalunya i després hi ha IB3 Televisió, hi ha una televisió privada de les Illes Balears que aprofita el mateix múltiplex i que emet una part en llengua catalana. Per altra banda, després hi hauria en ràdio, es reben dues emissores de Catalunya, altre temps se'n rebien més, de televisions, és a dir, hem anat retrocedint i també hi ha IB3 Ràdio. De tota manera, el govern del PP, durant tot aquest procés i abans de tenir IB3 Ràdio i Televisió, ja havia suprimit, havia tancat Som Ràdio, que era una ràdio institucional que bàsicament era una fórmula musical adreçada als joves. Després, el Consell de Mallorca havia creat Televisió de Mallorca i Ona Mallorca i també els va suprimir. És a dir, per una banda, ha suprimit totes aquelles iniciatives que no havien estat seves i va crear IB3. IB3 Televisió i IB3 Ràdio, IB3 Ràdio majoritàriament emet en català, IB3 Televisió ja han dit com era, ara emet molt més en català. Les pel·lícules ara tornen a ser les que, i algunes sèries les que ofereix el doblatge de Catalunya, però a la legislatura anterior, que ja se feien doblatges en català de Catalunya, el PP havia demanat que també se poguessin fer, aprofitant el dual, que se poguessin seguir en castellà. I les van introduir en castellà i en anglès. Quan varen passar al govern va suprimir el doblatge, allò que ells havien sol·licitat ho va suprimir i va quedar exclusivament el doblatge al castellà i en alguns casos a la versió original. El model de llengua, quan governa aquest sector polític, és un model de llengua desastrós. Intenten fer una llengua que diuen pròxima a la població, però està ple d'incorreccions, barbarismes, és a dir, no és un model que la societat puguin agafar de referència de que és correcte o de que no és correcte. Bàsicament, seria aquesta la situació. Teniu en compte que allò que s'ha dit abans de la televisió d'un canal, quan es podia veure TV3 a les Illes Balears, en els primers anys, quan només hi havia 3 canals, el seguiment de TV3, els qui tenien TV3 a les Illes Balears, tot i que no era la televisió de les Illes Balears, suposava un 30% de la població, era el canal de televisió que mirava més i un 70% el mirava cada dia. Avui en dia, IB3 Televisió té un 2,5 de mitjana d'audiència. Des de IB3, els d'ara diuen que els mesuradors d'audiència que hi ha a les Illes Balears no són prou objectius perquè n'hi ha molt pocs i unes enquestes que han fet diuen que un 70% de la població a les Illes Balears, almenys en algun moment del dia, mira IB3. En algun moment del dia, no sé si es fent zàping en algun cas, i ja compten. De tota manera, els informatius sembla que són més seguits perquè són més pròxims en aquest sentit. Per altra banda, la premsa. Hi havia un diari en català a les Illes Balears que era Diari de Balears, va desaparèixer i ara hi ha un diari que és Ara Balears, que és una versió del diari Ara de Catalunya aplicat a les Illes Balears. Però actualment només apareix en paper dissabtes i diumenges. Els altres dies apareix en suport digital. Els mitjans en català, aquests privats que han sortit, generalment sempre han estat estrangulats des del poder polític, sobretot quan governen les opcions contràries a la normalització lingüística. Per una banda, perquè ideològicament no solen coincidir, però els deneguen publicitat i, per tant, els estan estrangulant. S'incompleix totalment aquell punt que parla la carta de donar suport a la possibilitat d'haver-hi aquests mitjans. Per altra banda, a les Illes Balears no hi ha un centre de formació de periodistes i fins fa una sèrie d'anys que es va crear una universitat privada que depenia, un centre universitari que depenia de la Universitat de les Illes Balears i sí que se formava més o menys perquè poguessin exercir en català també. Actualment aquesta universitat, aquest centre universitari depèn de la Universitat de Comillas, s'ha desvinculat de la Universitat de les Illes Balears, sembla en la preparació de l'aterratge d'una universitat privada, més endavant ja tenia alguna cosa a les Illes Balears i, per tant, la presència del català se n'ha anat més enrere. En aquest sentit, el Consell de Mallorca, en aquest sentit, el Consell de Mallorca fa de tant en tant formació adreçada a periodistes per millorar-los, però a periodistes o professionals que ja exerceixen. Una cosa, permeteu-me que digui. Abans algú ha dit que l'estat espanyol era model del tractament de les llengües, no? Clar, model per qui? Perquè si tenim en compte els estats d'Europa que tenen una proporció semblant de minories lingüístiques, no n'hi ha cap que la situació sigui tan dolenta com aquí. És a dir, les minories lingüístiques que poden representar un 0,5% o un 2% en els estats potser no tenen el tractament que té la llengua catalana, per exemple, o la llengua gallega o qualsevol de les llengües que són oficials. Per tant, no serveix d'exemple en aquest cas. Pensau, i ara perdoneu que faci referència al territori de parla catalana, el tant per cent que representen els catalanoparlants a dins l'estat espanyol és superior al tant per cent que representen els alemanys dins la Unió Europea. Per tant, el tractament que podem esperar no seria la dels alemanys, però crec que és un tractament superior en aquest d'ara. I per altra banda, l'oferta fa la demanda també. Aquest matí, en algunes de les intervencions que hi ha hagut, ha dit és que si els pares no ho demanen, no se pot crear això. A les Illes Balears tenim dades objectives sobre el fet que la incorporació del català a l'escola ha fet que hagi augmentat la demanda, perquè, per exemple, aquest rebuig que hi va haver de la política del govern Bauzá a favor del trilingüisme i en contra del català va tenir un rebuig molt important perquè entre els qui protestaven hi havia molt de pares, molts que no eren catalanoparlants d'origen, que se varen posar en contra de les pretensions del govern Bauzá. Per què? Perquè molts d'aquests pares ja havien passat per l'ensenyament en català i, per tant, sabien que allò els era bo a ells, que no perdien el castellà i que, a més, aprenien el català. Per tant, tenien aquesta actitud favorable. I, per una altra banda, l'estat espanyol, en relació al govern de l'estat, quan tracta temes lingüístics, si són de Catalunya, del País Valencià, del País Basc, de Galícia, generalment sempre és per retallar la presència de la llengua pròpia d'aquest territori. Però després, quan se tracta d'aquestes minories que hem vist aquest matí, que estan dins una comunitat que no els fa cas, l'estat espanyol no intervé. També hauria d'intervenir per protegir aquestes minories dels territoris més petits. O, per exemple, quan una comunitat autònoma impedeix rebre la televisió d'una altra comunitat autònoma de la mateixa llengua, no fa res. Al contrari, ajuda a que hi hagi impediments. M'he allargat, però volia dir això. Moitas grazas, Xoan. Vou pedir solidaridade con Xurxo Salgado, que neste momento está cruzando os dedos, e tamén co público, que seguro que te quere intervir. Eduardo Ruiz Vieitez, da Universidade de Deusto. Arratsaldeon. Hasi baino lehen gustatuko litzaidake eskerrak ematea jardunaldi hauek antolatu dituzuen guztioi. Digo que muchas gracias a los organizadores por organizar este sarao y por invitarme también a participar del mismo, lo cual hago muy gustoso. Yo tengo un apellido gallego y quizás eso pueda generar una expectativa en el público local respecto a mi dominio lingüístico, pero inmediatamente la descarto porque tengo que hacer la intervención en castellano. Mi mayor incursión en el gallego la hice en esta misma sala hace unos años, moderando una mesa en la que había dos anglófonos y la gente preguntaba en gallego, yo les tenía que traducir las preguntas, pero bueno, fue un intrusismo que no volveré a repetir. Bueno, efectivamente, el artículo 11 de la Carta sobre los medios de comunicación, creo que es de la parte tercera de la Carta posiblemente el artículo que desde 1992 hasta aquí más obsoleto se nos ha quedado por los cambios sociales evidentes que todos conocemos y que ya se han comentado. Hoy en día las fronteras entre medios de comunicación son mucho más porosas, la diferencia entre lo online, lo offline, etcétera. Es decir, el artículo 11 hoy en día no se redactaría así y, por tanto, hacer un análisis del cumplimiento del artículo 11 es lo que toca hacer, y lo que toca hacer al comité, y lo que toca hacer a los comités y en los ciclos de la Carta, pero lo podemos hacer también, pero creo que habría que intentar también tener una mirada un poquito más avanzada y relacionar el artículo 11 pues con el 7, con el 14, con los primeros artículos de la Carta, un poco también con el espíritu de la Carta, no solamente con lo que la letra concreta de este artículo dice. Dicho eso, si hacemos un análisis lo más rápido posible de la situación del artículo 11 respecto a la comunidad autónoma del País Vasco, el euskera en la comunidad autónoma del País Vasco, Vizcaya, Guipúzcoa y Álava, pues habría que concluir que el artículo 11 más o menos se cumple. Más o menos el grado de cumplimiento es muy razonable. En la comunidad autónoma vasca pues tenemos canal de televisión en euskera desde la existencia del ente público de radio y televisión vasca, Euskal Irrati Telebista, hoy en día ya con dos canales, uno de ellos podríamos decir, bueno, realmente en qué idioma es, no sé, bueno, pero hay canales en euskera. Y luego, en paralelo a ETB, tenemos también en este momento Hamaika Telebista, que es también otro canal de televisión en euskera con vocación nacional y que también emite y que está participando en comunicación. Además de ello, tenemos un número importante, diría yo, de televisiones de ámbito local que emiten en euskera. Que además es para alguien que viva en una ciudad, como me pasa a mí, en Bilbao, si tiene contratado su servicio de teléfono y, por tanto, la televisión con Movistar o con Vodafone, pues igual no se entera de que existen y si de repente le cambia la oferta y se pasa a Euskaltel, de repente le aparecen 13 canales nuevos en euskera que no conocía, ¿no? A veces también en el País Vasco pasa mucho esto de las realidades Vivimos juntos, pero no necesariamente revueltos. Respecto a emisoras de radio, pues también tenemos emisoras de radio tanto públicas como privadas que emiten exclusivamente en euskera. Estoy hablando todo el rato de la Comunidad Autónoma del País Vasco, porque para Navarra está Alberto. Y respecto a lo que es la prensa escrita, pues tenemos un diario que se denomina Berria, que sustituyó a otro diario, que era Euskaldunon Egunkaria, que fue cerrado en su momento. Es un diario con una tirada relativamente importante y con una calidad yo creo que muy alta, y una profesionalidad muy alta respecto a las personas que en él trabajan y cómo afrontan los temas. Tenemos también revistas, una cierta variedad de revistas bastante razonable que cubre diversos ámbitos temáticos y también una variedad importante de diarios a nivel local, que están hechos en euskera, lógicamente en las comarcas donde el euskera, digamos, es la lengua, vamos a decir, mayoritaria o dominante. Todo esto teniendo en cuenta el tamaño que tiene la lengua de la que estamos hablando. Otros aspectos que se recogen en el texto de la carta respecto a actividades de fomento, subvenciones, apoyo económico, sobre todo a actividades para publicar en euskera, para medios de comunicación en euskera, etcétera, existen. Se puede discutir si son muchos, si son pocos, si reúnen requisitos, si hay unos requisitos o no, razonables o no, respecto a cada una de las convocatorias, pero existen estas actividades de fomento. Respecto a la enseñanza de profesionales del periodismo que vayan a trabajar en euskera, yo creo que razonablemente se cumple, en el sentido de que la Universidad del País Vasco, sobre todo, tiene el grado de periodismo con una oferta en euskera importante. Hay otras ofertas en la universidad en la que yo trabajo y concretamente en nuestra facultad, además hay un grado en comunicación en el campus de San Sebastián. No es periodismo, es comunicación, y es aproximadamente un 50% del grado se puede cursar en euskera. Pero básicamente eso, a través de la Universidad del País Vasco, creo que está relativamente garantizado. Respecto a la recepción de emisiones de otros territorios, no nos pasa, no aplica, porque somos sujetos, parece que somos activos solo, pasivos no somos, no hay un Estado que tenga televisión en euskera a la que nos gustaría engancharnos. Entonces, bueno, el problema es, normalmente es con la Comunidad Foral de Navarra. Y respecto a la participación de representantes de los hablantes en los consejos, etcétera, que también alude el artículo 11, se considera que esto está cumplido a través de la participación en el Consejo de Euskal Irrati Telebista, de la Radio Televisión Vasca. Es una participación mediada a través de otras entidades como Euskaltzaindia, que es la Real Academia de la Lengua Vasca, la Real Sociedad Vascongada de Amigos del País, Eusko Ikaskuntza, o sea, la Sociedad de Estudios Vascos y la Universidad del País Vasco, además de los sindicatos y asociaciones de consumidores, pero se participa en ese consejo y se da por buena esa participación. Es verdad que es un consejo altamente politizado, como suele suceder. Una iniciativa que yo creo que es muy interesante es la del Euskal Hedabideen Behategia, una especie de observatorio para ir analizando la difusión, la tirada, la difusión, el seguimiento de las audiencias de los medios de comunicación en euskera. Es una iniciativa en la que participan las tres universidades de la Comunidad Autónoma del País Vasco y también la entidad que preside Alberto. Y eso nos permite, hacer un análisis también un poco de cuáles son las audiencias realmente de los medios de comunicación que usan el euskera como lengua principal o exclusiva. Las audiencias, todo es según el cristal del color con el que se mira, pueden ser relativamente bajas. Si ponemos los números comparativos de canales de televisión, cuánta gente ve TV1, etcétera, nos parecerá un número muy bajo en comparación con otros canales comerciales y, por supuesto, con otros canales públicos que emiten en castellano, pero también podríamos decir que es relativamente alta en el sentido de que de la comunidad euskaldun o vascoparlante un porcentaje importante en algún momento sigue alguno de los medios de comunicación en euskera y además por edades se ven tendencias que yo creo que son relativamente positivas y que hay una audiencia ciertamente un poco más cualificada, podríamos decir. En cualquier caso, creo que, como decía al principio, más allá de comprobar si cumplimos, no se cumple, hasta qué punto podemos poner el clic en el sí o en el no de cada uno de los párrafos del artículo 11, Tenemos que intentar usar la Carta como el instrumento que es, como un instrumento para promocionar, defender, fomentar, desarrollar la pluralidad lingüística del continente europeo. Y en ese sentido, pues intentaría hacer un análisis más global y reclamar, por ejemplo, pues una implicación mayor, porque no puede ser menor, de, por ejemplo, el ente Radio Televisión Española, cuando hace sus emisiones en un lugar como el País Vasco, donde hay dos lenguas oficiales. Realmente es frustrante comprobar cómo después de tantos años de aplicación de la Carta o de la propia Constitución, como ya se ha citado también, pues el interés o el compromiso o la implicación institucional con el euskera de entidades de ámbito estatal es prácticamente inexistente. Eso lo extiendo también a otro tipo de medios de comunicación privados que, lógicamente, también tendrían que cumplir con su función social en este ámbito. Y ahí no tendríamos que fijarnos solamente en la lengua, en la lengua que se utiliza para la difusión, sino también en los contenidos. Es muy importante también, creo, desde el punto de vista de la Carta, qué contenidos transmitimos a través de estos medios de comunicación, qué lenguaje, qué ideas, qué valores estamos, dónde ponemos la diversidad lingüística, qué se está transmitiendo a través de las diversas televisiones, radios, prensa, etcétera, sobre la diversidad lingüística en este estado en su conjunto. Y ahí creo que hay muchísimo trabajo todavía por hacer. Bueno, yo lo voy a dejar aquí como análisis un poco somero de la comunidad autónoma vasca y así Alberto puede completar. Eskerrik asko. Alberto, todos tuyos. Bueno, eskerrik asko. A mí también me da mucha envidia oíros a todos hablar en vuestra lengua y seguro que igual que a Eduardo y a Garbiñe antes nos hubiera gustado poderlo haber hecho en la nuestra, pero bueno, por supuesto entendemos las dificultades. Quería hacer un apunte simplemente. No puedo ocultar un punto de incomodidad ante esta mesa tan, por supuesto, tan preparada, pero también tan masculina. Creo que nuestro trabajo de alguna forma es reivindicar la igualdad para nuestras lenguas y bueno, es una pelea un poco también contra... Es una pelea un poco también contra la hegemonía, ¿no? Y creo que, bueno, tenemos que mimar un poquito más otras igualdades. Bueno, este apunte pequeño, voy a ser breve también porque creo que va muy largo y me imagino que tendréis preguntas y así. Bueno, en Navarra se puede hablar de unos 9 medios de comunicación en euskera, medios locales principalmente, dos televisiones, 4 radios locales y 3 medios de comunicación, revistas y tal. Y aparte está, por supuesto, Berria, el periódico nacional que ha hablado Eduardo, y la captación bastante reciente de la EITB, que realmente es un paso muy importante. Voy a hablar de lo que se ha logrado, porque es verdad que se han logrado cosas estos dos últimos años y hay que unirlo bastante directamente al cambio político que se ha producido en Navarra, se produjo en 2015, que ha conseguido dar vuelta de alguna forma a una política totalmente contraria a la lengua que hizo un partido que estuvo en el poder durante casi 20 años, UPN, que desmanteló realmente en esa época, sobre todo en los últimos 15 años, bueno, lo poco que se había podido hacer desde los años 90, así, que es cuando se empezó a hacer políticas lingüísticas. Entonces, el gobierno que ha surgido, el cuatripartito que ha surgido de las últimas elecciones, bueno, ha tenido una parte importante en un cambio de panorama fundamental. Solamente hace 3 años, 4 años, se podía hablar de un panorama desértico en los medios de comunicación euskera en Navarra, y hoy en día, bueno, se puede decir que se ha conseguido que hoy en día se pueda ver la EITB, por ejemplo, en toda Navarra, una reivindicación histórica que ha sido de los euskaldunes de Navarra. Me acordaba cuando decías los repetidores que se pusieron en Valencia, en Navarra fue igual, a base de muchas recolectas populares, se pusieron repetidores en varios montes de Navarra para que se pudiera ver los canales de TV y escuchar la única radio pública en euskera, ¿no? Bueno, eso ha sido realmente un trabajo Casi una guerra de guerrillas, de decretos, de recursos, de poner repetidores, de cerrar repetidores, y bueno, gracias precisamente al trabajo del gobierno en marcha, hoy en día se puede ver la EITB prácticamente en toda Navarra, a pesar de que no se ven todos los canales, pero sí principalmente el canal íntegramente euskera de TV1 se puede ver, ¿no? También un hito importante ha sido la legalización de la única radio en euskera que se puede escuchar en la capital, y la zona alrededor, que se llama Iruñerria, se llama en euskera, que es la comarca de Pamplona, vive prácticamente la mitad de la población navarra y es donde se concentra la mayor parte de vascoparlantes, ¿no? Y ahí hay una radio que tiene casi 30 años que ha conseguido unir realmente a la comunidad vascoparlante, que tiene casi 160 colaboradores, a pesar de trabajar en condiciones muy precarias, condiciones de trabajo y así, pero que ha conseguido realmente ser una referencia a la hora de lo que tiene que ser un medio local y comunitario, ¿no? Y bueno, ellos también han tenido una enorme pelea para conseguir la licencia. Se han ganado concursos de licencias, ha habido comisiones de investigación, porque ha habido realmente marrullerías para no conseguir darles la licencia, y hace 2 años la consiguieron y bueno, hoy en día se puede decir que su futuro de alguna forma está asegurado, ¿no? También ha sido muy importante recuperar las ayudas a los medios de comunicación euskera, que las hizo desaparecer el gobierno de UPN, que ayudan a todas estas radios y medios locales que he comentado, ¿no? Este año la última convocatoria de ayudas ha doblado las ayudas a los medios de comunicación y, bueno, en ese sentido se pueden ver un futuro mejor que el que tenía hace 3 o 4 años. Se quiere crear una mesa de medios de comunicación dentro del Consejo Asesor de Euskera que trate exclusivamente sobre los medios de comunicación, lo que da de alguna forma medida la estrategia, o sea, los estratégicos que son los medios de comunicación para el Gobierno de Navarra. Y, hoy también se pueden ver varias emisoras de televisión en euskera, sobre todo en la zona de Pamplona. No se ha logrado, se sigue sin lograr, que en los medios estatales, lo comentaba Ricardo también, haya presencia del euskera. Es prácticamente nula, es prácticamente anecdótica y depende muchas veces del director de turno, o no hay ninguna regulación, no hay ninguna, se hacen resúmenes de noticias de vez en cuando, o desaparecen. Realmente es un páramo eso. En muchas convocatorias de ayudas o de licencias de radio se han puesto muchas veces como compromiso y como condición que haya programas en euskera, se valora eso, se les da la concesión y luego no se hace nada, tanto, sobre todo en los medios de comunicación privados, por supuesto. No se toman medidas, no hay seguimiento, hay medios de comunicación que cogen una licencia y acaban haciendo radiofórmula, a pesar de que habían recibido puntos por valorar euskera. En los medios locales también hay dos periódicos de Navarra, el Diario de Navarra y el Diario de Noticias. La presencia del euskera es bastante anecdótica, en uno totalmente anecdótica y en otro bastante anecdótica, por decirlo suavemente. Aumenta la producción si hay ayudas a la producción, incluso sin eso. El Diario de Navarra, que es el medio que más se vende y más consumido en Navarra, lleva 40 años publicando una página en euskera y da igual que haya ayudas o que no haya ayudas, lo sigue publicando, se lo quiten o se lo pongan, sigue publicando una página en euskera a la semana. Esto da fe de la realmente la importancia que tiene el euskera para ellos, ¿no? Los medios de las ruedas de prensa, Las noticias oficiales del gobierno de Navarra, por ejemplo, la mayoría llegan en castellano, llegan algunas en euskera, llegan tarde, llegan después de las otras. Pero bueno, yo remarcaría, y por no alargarme también, remarcaría una cosa importante que ha apuntado algo Eduardo y que creo que es fundamental. Yo creo, bueno, por lo que he entendido, yo no soy experto en la carta, ni siquiera soy experto en sociolingüística, yo soy periodista, y creo que la carta es un compromiso del Estado, ¿no? Del Reino de España, ¿no? Que les gusta decir a ellos, ¿no? El Reino de España es el que ha firmado la carta, ¿no? Bueno, pues el Reino de España en Navarra no hace nada por el euskera en los medios de comunicación. Si algo se cumple de la carta en cuanto a medios de comunicación, son por los poderes locales, autonómicos, y depende de quién esté en el gobierno. Entonces, creo que realmente eso da un poco fe de bueno, cuál es el cumplimiento de esta carta, ¿no? En mi opinión. Gracias, Alberto. Comprobamos que en todas partes cocen fabas. Xurxo, a túa oportunidade, pero non aproveites. Vou ser moi breve, porque ademais, bueno, a metade do auditorio xa coñece bastante ben a situación do galego nos medios de comunicación, co cual vou a ser un resumen moi rápido, centrándome en algúns aspectos. Xa, bueno, decía a miña avoa eso de que o miserable e o pobre, pois, a pena dobre. No caso do galego, pois, isto vese, percíbese moi ben no tocante aos medios de comunicación. Tamén falamos antes de educación, hai un xiro moi importante. E curiosamente todos os que estamos nesta mesa sempre dicimos igual, un grupo político determinado, o Partido Popular, hai que dicilo así. Non sei pa que temos medo a dicilo. No caso de Galicia é claro, no? É evidente. Non quero con isto politizar nada, pero bueno. Entón, centrándome nos aspectos da carta, os únicos dous aspectos que se cumpren da carta no caso galego é ter unha televisión pública e unha radio pública en galego. E menos mal que temos iso, porque senón estaríamos absolutamente orfos, non? Si é certo, desde que se creou xa a Compañía de Radio e Televisión de Galicia no ano 85, empezaron as emisións da radio e televisión ininterrumpidamente, é certo que hai un público estable neses dous medios de comunicación, non? Hoxe en día, pois, podemos andar no entorno de 15%, 13, 15%, de audiencia na televisión de Galicia, o cual, coa voráxine de canles que temos hoxe en día, é unha audiencia importante. E despois, na radio, temos a radio galega que xunto coa, digamos, radios municipais, que están na EMUGA, na rede de emisoras municipais, digamos que tamén o galego na radio se mantén bastante ben. É dicir, o entorno, sumando as emisoras, o sea, a radio galega e as emisoras locais, podíamos estar en torno do 30%, 40, entre 30 e 40 de emisión en galego. É dicir, o cual, para o panorama raquítico, digamos, institucional, de apoios medios, está bastante ben, non? E paro de contar, porque despois, empezo agora co malo. Obviamente, tal e como indica a carta, non hai un xornal diario en galego. Hubo, no seu día, por aí apuntádelo, non? É dicir, curiosamente os poderes políticos sempre acaban cos galego falantes, non co español falante, non? Pois neste caso, hubo un semanario que era secular, que era a Nosa Terra, desde o 1917 interrumpidamente saindo á rúa incluso en períodos como a dictadura, pechou fai 5 anos, pechou pois, un xornal que se editaba na capital galega, de outro grupo de comunicación local, que preferiu pechar o galego pa manter o español, que era Galicia Hoxe. Tuvemos un gratuito en galego que funcionaba moi ben, e tamén o pechou outro grupo de comunicación, neste caso el Progreso, porque non lle interesaba mantelo, porque non lle chegaban as axudas pra mantelo, que era de luns a venres. E tuvemos un gran proxecto xornalístico bilingüe, eso sí, hai que dicilo, pero bueno, digamos, dentro do panorama xornalístico en Galicia era un aire fresco, que era o Xornal de Galicia, Que tamén durou 3 ou 4 anos e pechouse. Todos, curiosamente, coinciden coa volta do Partido Popular. Nós, a diferencia de moitos de vós, tuvemos unha época fraguiana moi grande, interrumpida por 4 anos dun bipartito, que a verdade é que foi aire fresco para moitas cousas, e volvemos a outra época feijoniana neste caso, non? Que xa levamos 4, 4, 8 e 2, 9, 10 anos, non? Aínda estamos no inicio da terceira legislatura. Co cual, a situación, digamos, para os medios é bastante complicada e unha situación, obviamente, que ten que ver pois coa situación tamén institucional, non? Outro punto da carta que me gustaría aludir, non? E vou a pararme aquí, é o único que me vou a parar porque o tempo é o que é o relativo a, ademais o pon aquí, cubrir os custos adicionais dos medios de comunicación que utilicen as linguas rexionais ou minoritarias cando a lei contemple unha asistencia financeira en xeral para os medios de comunicación. Ben, entendemos que axudas públicas aos medios. Neste caso, é vergoñento o sistema de axudas aos medios en galego que hai hoxe en día en Galicia, porque se están favorecendo coas axudas ao galego os medios en español. Cual, isto é inaudito en calquera sitio. Vos vou a poñer un exemplo. No meu, é dicir, eu son coordinador dun xornal digital, que obviamente está dando caña con este tema, e seguiremos, a pesar de que a algúns lle moleste. O ano pasado, as axudas que deu, axudas en galego, só as axudas en galego que deu a Xunta de Galicia foron 1,6 millóns por uso do galego. Deses 1,6 millóns, só dous medios recibiron axuda que foron de 3.500 euros, de 1,6 millóns, por axudas ao galego en medios en xeral. Dese 1,6 millóns, un millón o levou a Voz de Galicia, 700.000 euros, e outro é Faro de Vigo, 350.000. Ben, as axudas íntegramente aos medios en galego saíron o último día do ano pasado, foron 205.000 euros. Eses sí son para medios en galego, curiosamente, medios, a maior parte deles, que digamos, son comarcais, son empresas que teñen unha cabeceira, teñen tres cabeceiras, utilizan a mesma información copia e pega, e algúns deles incluso xente vinculada a determinadas formacións políticas. Non vou a dar máis datos, non? Entón, claro, si comparamos as axudas, xa vemos o pernicioso que é este sistema, non? E desas axudas, a maiores hai que sumarlle os convenios, distintos convenios das distintas consellerías. Aínda fai unha semana publicamos o convenio do primeiro trimestre deste ano da Consellería de Cultura, cos grandes medios por uso do galego, é dicir, cos grandes medios en español, insisto. E outra vez eran medio millón de, no, perdón, 200.000 euros nun trimestre, dos cuales a Voz levaba 150.000 euros. Vale? Os únicos requisitos para levar estas axudas son que haxa un uso mínimo do galego do 8%. Dios mío, uf, 8%. Poden quedar xa, en fin. Segundo punto, que teñan un xornal, que, o sea, que a tirada sexa en papel. E aí vou a unha cuestión que decía Xavi ahora. E terceiro, que teña unha plantilla mínima de 5 traballadores. Claro, vamos á nova realidade dos medios, medios dixitais. Donde sobrevive hoxe en día digamos, o galego? Grazas aos medios dixitais e a medios, digamos, de corte semanal ou mensual, non? Como é o caso de Tempos Novos, o caso de Luces tamén, que son medios que tamén, pero claro, con periodicidade semanal. E no caso do galego resiste grazas aos medios dixitais, que teñen un gran poder de seducción entre un gran parte do lector galego. Obviamente é o único que teñen. E, sin embargo, esos medios galegos non están representados para nada, digamos, na política de medios do goberno galego, nin na carta europea. É dicir, é unha realidade absolutamente ausente. Co cual, e cando comprobamos que o galego, a pesar desta situación, digamos, tan perniciosa por parte do propio poder político, é a lingua 22 máis usada en Twitter, por exemplo. É dicir, nas redes sociais se ve que o uso do galego é moi importante. É dicir, en uso de, digamos, medios electrónicos, medios locais electrónicos, hai un gran, digamos, rexurdir deles, que están en galego, a maior parte deles, e, sin embargo, iso non se corresponde, digamos, coa situación actual, nin coa situación actual do goberno galego, nin do Reino de España, nin da Carta Europea, que creo que sería interesante que hubiera este cambio importante tamén á hora de levar tamén algunhas cuestións a lá, non? E simplemente xa para finalizar, porque non me quero, vou ler dúas cuestións. Título preliminar da Constitución española, artículo 3, parte 3. La riqueza de las distintas modalidades lingüísticas de España es un patrimonio cultural que será objeto de especial respeto y protección. Estatuto de Autonomía de Galicia, artigo 5, punto 3. Os poderes públicos de Galicia garantirán o uso normal e oficial dos dous idiomas e potenciarán o emprego do galego en todos os planos da vida pública, cultural e informativa e disporán os medios necesarios para facilitar o seu coñecemento. E, finalmente, a lei, xa non me vou a parar na carta porque xa sabemos, a Lei de Normalización Lingüística de Galicia, no título cuarto, o uso do galego nos medios de comunicación, artigo 19, o Goberno galego prestará apoio económico e material aos medios de comunicación non incluídos no artigo anterior que empreguen o galego dun xeito habitual e progresivo. Xulgade por vos mesmos quen é o discriminado nesta situación. Nada máis, moitas gracias. Ben, moitas grazas aos sete. Vou partir da idea de que vades falar vos e esta xente contestar, imagino. Ben, eu só quero facer un comentario xeral porque xurdiu en moitos ou casi todos vos o tema da necesidade de que a carta reflexe, vamos, mude, transforme, cambie respecto a este artigo, non? Bueno, pois direivos que en estes momentos, precisamente, non está aquí presente, pero Sisto Molina vén dunha reunión en Viena dun grupo de traballo que está avanzando nunha reflexión sobre o artigo 11, perdón, da carta, non? Con sustituílo supoño que non é posible, porque iso implicaría entrar en outro momento, en outro tratado, en outra historia e en outras ratificaciones, pero sí unha reinterpretación. Estamos agora mesmo traballando sobre iso. Desde logo somos moi conscientes, o comité de expertos é moi consciente destas problemáticas dun texto que se fixo hai 30, 20 e tantos anos e que o mundo precisamente si cambiou algo, se mudou algo nos medios de comunicación. Quero dicir, non estou nese grupo de traballo e non sei exactamente por onde están avanzando, pero me acaba de dicir hai unhas horas que a reunión de onte foi moi productiva e que se está avanzando de maneira moi evidente en cambios neste sentido de interpretación do artigo 11. Só era isto. Boas tardes, Enrique Costas de Prolingua. Xurxo, nos meses de abril maio do ano pasado, 2016, o uso da Voz de Galicia foi dun 3,75 e do Faro de Vigo un 2,01, medido e pesado ao milímetro. Entón non chega nin ao 8% ese famoso. Entón non sería denunciable por parte dos medios en galego, da Asociación de Medios en Galego, denunciar que esta convocatoria se adxudica ilegalmente? Porque é moi fácil demostralo. Sí, tal cual, no. Si, de feito, estámoslo pensando. É unha das vías que analizamos de levar isto a xulgado, porque non se cumple. O problema que hai é unha cuestión que aquí non existe unha lei de publicidade institucional. Co cual, o último criterio que podería validar, ter en conta un xuiz, é criterios de axuda directa, a dedo. Que eso se pode, o sea, por lei está xustificado, determinadas axudas a dedo, non? E con uns fins determinados. E, de feito, nós, xa te digo que estamos analizando iso e, por iso, unha das cuestións é sempre, desde que levamos coa asociación, incluso antes, como medios independentes, un dos criterios que nos fixamos foi sempre que en Galicia se fixera unha lei de publicidade institucional. É unha lei de publicidade institucional que incluso co bipartito non quixeron facer. É dicir, e era unha cuestión que de como é, desos lodos chegan despois, é dicir, se non fas os deberes cando os tes que facer, despois tes que aturar con eles, non? Entón, claro, a situación é esa. Si o estamos pensando, pero xa, ao non existir unha lei de publicidade institucional, é moi difícil, porque son criterios institucionais. E logo poden aducir que, bueno, efectivamente non é o 8%, sino o recomendable é o 8%. Pero ni siquiera engadindo a publicidade institucional. No, sí, pero logo tú contas o mellor as noticias que saen en galego, pero eles contan a Voz de Galicia as declaracións que pon en galego da xente, que para eles eso xa conta como galego, co cual entras nunha guerra que ao final, é dicir, é de moi difícil. Claro, ou o Faro de Vigo te conta o mellor o suplemento de non sei que e con iso xa suma o 5% ou o 8%. Por iso é que é pernicioso, pero bueno. Sí. Luis. Bueno, abundando, por si sirve de alguna pista, no quiero, en fin. El 2010, parece que había 28 canales de televisión. La concesión que se hizo de estos canales de televisión, convocada en 2005, imponía que el 25% de la programación tenía que ser en valenciano en estos canales. De momento solo se adjudicaron unos cuantos canales y, curiosamente, luego se vino a hacer otra convocatoria en la cual, y lo digo porque estos son resultados publicados, en la cual el resultado, y leo aquí un texto de una persona que es Rafael Xambó, que ha estudiado esto al detalle, el resultado fue muy favorable a medios afines, dice aquí, al PP Nacional y al gobierno de Camps. Y en concreto dice que, curiosamente, unos cuantos empresarios o empresas se llevaron una parte importante del pastel. 13 licencias locales para José Luis Ulibarri, 5 licencias locales para las empresas, se entiende no personalmente, pero para las empresas del señor Federico Jiménez Losantos, 5. 5 licencias para la empresa de Pedro J. Ramírez, unidad editorial. En cambio, quedaron excluidas de estas concesiones centros, unidades o empresas como Teleelch, que llevaba muchos años, era la televisión local más veterana en el País Valenciano y emitiendo en valenciano, Info TV, que era una empresa que había conseguido 75.000 espectadores diarios durante varios años en la ciudad de Valencia, etcétera, etcétera. Bueno, esta concesión que se saldó así fue anulada por defectos de forma, por falta de seguridad jurídica en la convocatoria. Evidentemente, estos canales y algunos otros que estas concesiones que he leído, sobre todo las primeras, ni cumplían el 25%. Pero no se pudo, evidentemente, impugnar por eso. Porque, bueno, al final le salían los números o cualquier otra cosa. Fue por defectos de forma y, de hecho, actualmente se está realizando, no he tenido tiempo de decirlo, pero apunto simplemente, se está realizando esta misma convocatoria porque fue anulada la anterior por razones de forma. Y en la actualidad, lo que ha hecho el Gobierno, aparte de sacar una convocatoria, es sacar una convocatoria de seguridad jurídica, es decir, de publicidad y de requisitos que tienen que cumplir desde un punto de vista legal, aparte de la convocatoria en ella misma. Y aparte de eso, tengo que añadir, se ha aumentado la proporción de valenciano que deben cumplir, que llega al más del 70%. Quiero decir que se puede gestar, claro, hay que tener primero la capacidad jurídica de impugnar todo eso y luego la capacidad política de hacer propuestas mejores. Simplemente quería apuntar eso. Sí, eu diría, eu penso que é algo común, porque xa o apuntaba Alberto, o que son as condicións que se dan para as concesións audiovisuais non se cumplen. En Galicia as dúas canles da TDT de televisión a nivel galego, unha nunca fixo nada en galego e a outra fixo pois o que salía falando en galego, pois xa lle contaba na cota e eu penso, así de memoria, penso que tanto as TDTs como as concesións de radio tiñan que emitir o 50% En galego. En cuanto a quen leva os cartos do galego, solo para medios en galego, alguén posiblemente de aquí ninguén coñeza unha cousa que se chama Galicia, Xornal Galicia Coruña Norte, Xornal Galicia Coruña Sur e Xornal Galicia Pontevedra Norte, que son recopilacións dos comunicados do PP, dos concellos, e que levan tanto de galego como a nosa, perdón, como Sermos Galicia, 30.000 euros ao ano. 10.000 cada un, inda que son de empresas distintas teóricamente. Unha de bordados industriais, outra de publicidade e outra de non sei que. Sí, ti. Sí, eu quería engadir porque creo que se obviou un pouco, quedou fora de tempo, pero penso que hai un tema importante e que Xavier Vila podería haber tratado, que é a vinculación de TV3 neste caso, que para min é unha cousa non só pioneira, senón exportable a calquera outra comunidade lingüística, que é o feito de que TV3 vincúlase coa súa comunidade de espectadores, de falantes, a través de dúas plataformas ou de dous proxectos estratnéxicos importantísimos. Un, Club Super 3, club infantil que vai moito máis alá da programación infantil na televisión e que crea toda unha comunidade infantil, que é o club infantil máis grande, creo, de Europa en número de socios. E despois, o segundo estadio é la marató de TV3, que en neste caso supera en forma e en número calquera audiencia de televisión, porque iso é un día en que a sociedade en todas as vilas catalás pois implícase nunha acción solidaria. Por iso penso que eses dous proxectos para min son exemplo e penso que son exportables como boas prácticas dunha televisión dunha lingua minorizada que poden adoptar outras rexións, outros territorios, outras nacións. Sí, antes de que conteste, Xavier, aquí existiu o Xabarín Club, que foi un auténtico fenómeno sociolóxico, incluso a nivel musical, e que morreu de morte matada. É dicir, morreu porque esas cousas necesitan cartos e necesitan investimento por parte da empresa que os creou, pero moita xente se educou no galego, no rock, de xente millennials, gracias ao Xabarín Club. Sí. Sí. No només això, hi ha moltes altres coses. Sí? Hi ha moltes altres coses que es podrien haver comentat. Certament la vinculació d'una televisió amb la seva societat és un element fonamental, tant per la llengua minoritzada com pel mitjà que vol sobreviure i moltes vegades tinc la sensació que hi ha mitjans que sembla que no vulguin sobreviure, que no saben vincular-se. De totes maneres, ho he dit al començament de tot, els mitjans de comunicació no els hem de mirar només com una eina que difon entreteniment i difon informació. Són una eina econòmica, una eina que dinamitza sectors importants de la societat i poso un exemple. Demà parlarem de cultura. La televisió és ara mateix la primera eina que dinamitza la producció de cinema en una llengua determinada. Els pressupostos que gasten les televisions en cinema són infinitament superiors als pressupostos que poden gastar les administracions. I això a on ens porta molt clarament és a pensar que aquella visió simplista entre aquí tinc l'Estat i aquí tinc la societat civil, o aquí tinc els governs i aquí tinc els pares, i he de mirar, ai, pares, vosaltres què voleu fer? O societat civil, feu més coses i no demaneu tantes coses a l'Estat. És una visió molt simplista, perquè en realitat el que tenim és una gran multiplicitat d'actors que estan interconnectats. Aquí ho estem veient. Estem veient com els empresaris, petits empresaris, empresaris mitjans, estem veient com, ho vèiem abans, els mestres, estem veient com les escoles, les associacions de pares, és a dir, hem de superar models dicotòmics senzills de política lingüística i entendre que ens movem en una gran teranyina, una tela d'aranya, una gran teranyina en què hi ha una gran quantitat d'actors que, i en això el País Basc és per mi el millor exemple d'Europa, es poden redirigir en favor de la llengua minoritzada. Jo, cada vegada que vaig a un lloc on trobo, o sigui, em toca parlar a mi del català, el català és més gros, té més gent, però trobo que, de debò, fixeu-vos bé en el que passa al País Basc, perquè és senzill, mireu demogràficament les llengües de l'estat espanyol, mireu les direccions que porten cadascuna i mireu que n'hi ha unes que tenen més dimensió demogràfica i que van avall i unes que tenen dimensió demogràfica més baixa i que van cap a dalt. Per què? Perquè han estat capaços de mobilitzar aquesta xarxa, aquesta teranyina. Això que fa TV3 és una manera d'aconseguir-ho, però ho hem d'aconseguir amb molts més altres mitjans. Alguén? Damos por inaugurado este pantano daquela. Moitas gracias a todos vos. Bueno, ahora, perdona, el jamón de Euskadi. Ah, perfecto. Parlantes..